A candidatura de Pontecesures de Terra Galega revisaba onte con sorpresa a publicación do Boletín Oficial da provincia de Pontevedra. A súa listaxe non aparecía entre as que concorrerán ás eleccións municipais do vindeiro 26 de maio. Ás 8 da mañán púxeme a mirar o boletín, realmente sí, a sorpresa de non encontrarnos. En principio, bueno, non sei, pensábamos que había algún tipo de erro, que non estábamos no listado, pero bueno, vemos que estamos por Pontevedra en vez de por Pontecesures. Segundo a publicación, só independientes de Pontecesures, PP, BNG e PSOE optarían á alcaldía cesureña, algo que se debeu a un erro á hora de completar os papéis necesarios para facer a inscripción. Cando se fai o sorteo das mesas para as eleccións de maio, en circunscripción electoral hai que poñer Pontevedra. En circunscripción electoral, e vendo este papel, puse en Pontevedra sin darme conta que hai que poñer Pontecesures. Evidentemente, a nosa intención non é ir por Pontevedra, é ir por Pontecesures. Onte mesmo desplazáronse a Pontevedra para rectificar este erro. Presentaron un escrito facendo as correccións necesarias que terán que ser valoradas pola Xunta Electoral de Zona. Agora confían en que se acepten as súas explicacións. Eu creo que é unha simple anécdota que o día de mañán, pois, bueno, dirás, mira, pois hai unha anécdota que por lo menos por 1 ou 2 días fomos na candidatura de Pontevedra. Terra Galega situouse como a terceira lista máis votada nos comicios do 2015. No 2016, tras apoiar unha moción de censura que quitou o bastón de mando á coalición BNG-PSOE, pasou a formar parte dun goberno encabezado polo popular Juan Manuel Vidal e co edil de Independientes de Pontecesures como compañeira no Executivo. Eu creo que foi moi frutífero para Pontecesures porque nestes 3 anos se sacan máis de 4 millóns de euros cando o presuposto último que tuvemos aquí en Pontecesures, que era 2 millóns de euros, sacar subvencións que superen o propio presuposto en 3 anos, creo que é algo moi importante. Tras formar con esforzo unha candidatura para as eleccións deste ano, agora confían en que a súa sexa unha das 5 papeletas entre as que os veciños de Pontecesures poidan escoller o vindeiro 26 de maio.